Imos ata Alonsa de Ribeira, onde os polbeiros realizaron as descargas de polbo para a posa. Falamos co presidente da flota cefalopodeira de Ribeira, que dá conta da satisfacción no arranque da campaña. Os polbeiros están a tomar estes días os topes de 30 kilos de cefalópodo por tripulante e outros 30 por embarcación. As boas capturas destes dous días acompáñanse de bons prezos na posa. Bueno, pois, polo momento, ben, estamos... A barquería está chegando temprano, señal de que tamén tomou os cupos. Por o momento, claro, levamos 40 días tamén que tuvemos a veda, entonces, se non se toman agora, entón señal de que estaría malo isto. A recén apertura da campaña do polbo tras mes e medio de veda e que aínda se manteña pechado en Marrocos, propician o incremento dos prezos na posa, alcanzándose onte no primeiro día de subasta os 11 euros o quilo. Bueno, os precios moi ben. Para a primeira parada onte foi a 11,30, 6,70 o máis barato. Son similares ao ano pasado ou son millores? Bueno, mellor co ano pasado. Xa cando abandonamos, cando antes da veda, tamén xa tiñanos uns precios razonables, motivado a que tamén no Banco Canario Saharaui estaban vedado, entón ao non haber pulpo lá, disparou un pouquinho aquí o precio. O tamaño do polbo é moi aceptable. Algúns dos que se atopan xa son polbos vellos. Nestas primeiras horas de faena xa se notan os efectos do cambio climático sobre a especie que retrasou o desove. Sei, con isto do cambio climático, sí, nos estuvemos antiguamente a partir de febreiro, marzo, era cando desovaban mayoritariamente, pero agora estamos vendo que agora estes que estamos tomando hai algún pulpo que é pulpo xa vello, non? Desovado. Pero nos meses de julio antiguamente era cando viña o pulpo novo, o polbo pequeno, pero nestes casos agora chega o desove moito máis tarde que outros anos anteriores. A flota está satisfeita cos topes establecidos que a partir de setembro se van a incrementar. Serán de 50 kilos por embarcación e día, cantidade a que se lle engaden 50 kilogramos ao día por cada tripulante enrolado a bordo. Ata un máximo de 350 kilogramos diarios. Os topes, para mí, para o meu entender, que están ben. O tope agora, por exemplo, son 30 kilos por home, 30 por barco. E alá para setembro, a final de setembro, son 50 kilos por home e 50 por barco. O sea que é cando se empeza a chegar a época de inverno, sempre polos malos tempos e tal, non se vai ao mar, creo que é unha recompensa para... Aquí parar un día co outro que se perde, non? En xeral, satisfacción no comezo da campaña, agardando a ver como continúan as vindeiras semanas e meses. Polo momento, claro, despois de estar parado e tal, empezamos os compañeiros tamén, regresaron algúns temprano tamén, señal de que o tomaron. Bueno, a satisfacción, sí, vamos a ver agora o que dura. O que pasa que, claro, polo momento, levamos dous días, non é para facer un balance xeral, no momento. Pero bueno, outros anos foron peores. Bueno, de alopaje, dicía, na nosa terra. A actividade desta campaña será controlada a través do programa de seguimento e control levado a cabo pola Subdirección Xeral de Gardacostas, en colaboración cos gardapescas das confrarías e os servizos contratados ao efecto.